A toponimia é un tesouro cultural que está presente en todas as partes, pero que aínda así moitas veces pasa desapercibido. As formas do territorio, a explicación dun alcume ou mesmo as orixes dun pobo pasan por entender moitas veces os lugares nos que habitamos. Imos comprobalo. Benvidos a esta naco do mundo chamado Fornelos! Estamos en Fornelos, un lugar da parroquia de Vallo no último dos concellos de Galicia por orde alfabética, o concello de Zas. Un día, os veciños de Fornelos decidiron xuntarse para poñer a salvo un patrimonio que corría o risco de perderse. Sí, os nomes dos lugares. Imos coñecer a súa xente e que nos conten algo máis. Miren. Rocío, a vosa é a asociación A Fonte de Fornelos, que precisamente esta contorna tan maravillosa na que estamos, non? Pois sí, a asociación recibe o nome de A Fonte porque este é o punto neurálxico de reunión da xente de Fornelos. Pero non é só o manancial de auga potable que aínda temos hoxe en día. Ao lado do manancial temos os lavadoiros, lugar de encontro das mulleres para lavar, lugar de confidencias, ese momento de sororidade da poboación, e tamén temos o muiño, lugar de encontro social, clave na economía e nas relacións do mundo rural. E cal é o obxectivo da vosa asociación? Xuntar a xente. Temos actividades ao longo de todo o ano, recuperación de festas tradicionais, e durante 2 anos recollemos toda a toponimia e a microtoponimia do lugar. Ti sabes que eu son un namorado dos nomes. Xórdeme unha curiosidade que é cal é o nome de Fornelos, de onde ven o nome de Fornelos. Ai, Fran, para decirche iso, imos ter que andar un pouco. Bueno, pero Fornelos que bonito que é, dáse para pasear. Pois imos. Veña. Onde estamos? Estamos na mámoa da Salgueira, da furna ou da medoña da Salgueira, que son 3 palabras sinónimas. Unha mámoa é un soterramento prehistórico, se debaixo daqui habría un dolmen. Pode haber un dolmen ou simplemente pode ser un amoreamento de pedras que tiña debaixo un enterramento. As mámoas poden ter dolmen ou poden non telo. Pois parece ser que a orixe de Fornelos fai referencia a estes xacementos prehistóricos. Estamos nunha zona onde hai moitos monumentos prehistóricos destas características porque estamos no chan de Borneiro. Ese chan de Borneiro ao que pertence... Para, xa o sei, o dolmen de Dombate. O dolmen de Dombate. Vale. Estamos no chan de Dombate. E aquí, ademais de Fornelos, hai algún nome a maiores relacionado con estes xacementos? Pois temos registrados 2. Temos aí atrás a Fornella, que tamén ten que facer referencia a unha furna, a outra mámoa, e de feito, nesa zona atopáronse moitas pedras. E logo temos outro hacia aló, precioso, a Medosiña. A Medosiña. Fai referencia a unha medoña, a unha mama pequeniña. Pois mirade, parece que Fornelos é un dos topónimos máis claros que vimos ata agora. Pepe, ti és veciño de aquí de Fornelos e podesme explicar moi ben onde estamos? Pois estamos o que é o Reirís. Aquí é o Reirís. E depois por ali é o Vao. O Vao, sabes que era? O Vao era o río que se pasaban os carros, pero non había puente. Entonces os carros pasaban polo río. Atravesaban o río. Aquí tiñamos o Vao, que viña todo por aquí, e pasamos carros por aí. E agora que a ponte... Pasan por riba. Pasan por riba. Entón tiñamos o Outeiro, o campo, o Vao, e despois aló, riba do Vao. Riba do Vao. Eso. Pero o nombre do Vao quedou aí. Claro, inda que se fixera a ponte... O Vao quedou. E ti eres Pepe? De riba do Vao. De riba. Porque é máis para riba. Vale. Tan lógico. Claro.
Estrella, ti xa sabes que a min encantanme os nomes dos sitios. Canto máis pequenos, mellor. E hoxe estou moi contento, porque igual me trouxeches ao sitio que ten o topónimo relacionado co lugar máis pequeno. É que é bonita. É bonita. É bonita. E ten moita verdura, moita moita berza, moita berza. Como se chama este sitio? Onde estamos? Chamase o Cobeiro. Pero Cobeira, porque ten... Porque está no cobo, ten un cobo, E que é o cobo, para quen non saiba? un fondo, Vale. e por iso lle chaman o Cobeiro. É isto que, polo que vexo, dá moita produción. Ai dá. Pasa que hai que traballala, Xa. Bueno, pero isto, tes boa berza, é bo Sí. material porque lle das cariño. Home, claro. É máis botaxe que comer. Que tamén. E te a casa diante, tú sales todas as mañás. Eu salo toda a mañá e vexo como medran as berzas. Gustaríame saber canto mide isto. 10 cuartillos. 10 cuartillos. 10 cuartillos de ferrado. E iso ven sendo canto? Medio ferrado? máis Moito ou menos de medio ferrado. E a canto está o ferrado aquí? 432. Pero ti sábelo todo. Sí. Isto foi o meu oficio, fun sempre agricultora, Felipe, ademais de presidente da asociación, é o vivo exemplo do arraigo ao territorio. É produtor ecolóxico. Bueno, máis respeto pola terra non se pode ter. Sempre me interesou o tema da terra, é a verdade que me gusta conservar o que é a nosa aldea, conservala. Estamos no Foxo, isto é o Foxo, non? Efectivamente. E que é? Que é o Foxo? O Foxo son terreos que levan ese nome porque son terreos que están máis baixos co río e a presenza de auga é moi abundante aquí neste terreo. Entón, teredes moitos hidrónimos por aquí, moitos nomes relacionados coa auga. Pois sí, a carón do río podemos encontrar o río Torto, o Rego Madeiro, o Foxo, que sería este. Sí. Home, eu entendo que se alguén ven por aquí xa sabe o que se vai a topar, tanto se vais cultivar como se vais construir. Efectivamente, efectivamente. Moita auga. Moita auga. Estrella e Ramona son dúas das persoas da Asociación A Fonte de Fornelos que, ademais, saben moi ben como foi o proceso de recuperación destes nomes. Isto foi porque empezaban co da concentración parcelaria. Claro. Entonces aí iban facer a parcelar o terreno e aquí había moitas leiras pequenas. Me supoño como en todos os sitios, pero aquí tamén. Moitas leiras pequenas. E tiñan nombres, a veces simpáticos e todo. Pensábamos que se iban perder os nombres. Que Claro, era por un temor. Exacto. E non queríamos perdelas. Non queríamos perder eses nombres. De aí saliu que nos puséramos a facer isto, a recoller todo. Eu entendo que nese proceso este mapa do catastro foi fundamental. Sí, porque sobre este mapa foi donde traballamos, o sea, sobre as leiriñas que hai aí marcadas, que están incluso aí casi en miniatura, unhas delas que casi nin se ven, casi nin se ven. E incluso dentro da mesma zona, incluso hai uns dunha casa tiñan un nome a leira e os outros tiñan outro nome distinto. Pero, según as escrituras, pues, íbamos poñendo as escrituras que nos aportaban e, bueno, pues, estes eran as fiables, non? Que a xente poñía o papel por diante. A min chama má atención unha, que é o Prado do Feo. E digo eu, claro, agraciados que sodes aquí en Fornelos, por que é iso? Bueno, pero tamén as cousas non son que parecen, Que te explica aí, Estrella, que tan... No, isto hai que ir ao sitio para velo, pero non é o que parece. Hai que ir? Hai que ir ali, hai que ir ao sitio. Bueno, pois se o día xente de Fornelos, haberá que ir. Pois aquí estamos, este é o Prado do Feo, non? Este é o Prado Feo. O seu feo aquí non vexo ningún. Pois a verlos hailos, O feo son estas plantas que ves como erva, é feo. Por que se dá aquí? Porque eu miro ao redor e non hai aquí. No charcos de agua, pola humedad. Na agua é onde se dá o feo. Nas brañas, así é onde se dá o É feo. onde se dá o feo. Ten algunha utilidade para que se use? Facían palleiros de palla, Sí. de trigo, tapaban con feo. Cortaban unha morteira destas, ataban o pico, riba, todo xunto, e abrían todo para os lados, todo, e tapaban o bico
do palleiro, e non se mollaba, e non lle entraba agua, non lle entraba. Porque é moi impermeable, É entendo, moi a impermeable, planta. sí, é durísimo, durísimo, queres cortalo coa man, corte o dedo. E despois últimamente xa lle usaban plásticos, pero... Sí, depois xa era máis moderno. Pero este era tan impermeable como o plástico. Era máis bonito este. Sí, era máis rústico que o plástico. Bueno, tenche un nome ben curioso. Ten un nombre, sí, hombre. A ver, dis, vamos ao feo. Pero que? Hai algún feo ali? Eu que non hai feo. Hai ervas que se chama feo, plantas que se chama feo. Pois xa coñecín o feo de Fornelos. Boas, Vicente, saúdos desde Fornelos. Ola, Fran, aproveitarías para probar a auga da fonte de Fornelos? Si, provei a auga mailo sol, xa sabes, o tempo cambiante de Baio. Moi ben, Fran, pois aproveito entón para contarche que Baio é un nome da parroquia na que se atopa esa aldea de Fornelos, na que estás ti. Baio é un topónimo controvertido no que non hai unanimidade respecto á súa etimoloxía. Non? Por un lado, hai unha teoría que defenden Moralejo Laso e Menéndez Pidal. Eles apuntaban que se trata dun nome de posesor latino, que sería Badius, que sería o propietario das terras, e máis recentemente Paulo Martínez Lema, na súa tese doutoral, pois apunta unha etimoloxía máis antiga, que sería unha palabra prerromana tamén Badius, que fai referencia á cor dourada ou marrón. Dourado ou marrón, por que? Pois quizáis sexa a cor das terras, unha cor amarronada das terras, ou incluso da auga do río, non? Do río Grande, que pasa por esta parroquia que tivese esa cor castaña ou marrón. Fran, aproveito para contarche outra curiosidade sobre un topónimo único desa terra na que te atopas, que é o nome da comarca, a terra de Soneira. No que respecta á etimoloxía do topónimo Soneira, debemos poñelo en estreita relación coa tribo dos Nerios, unha tribo presuntamente celta que se asentou nas comarcas actuais de Fisterra e Muros. Tendo en conta que Neria sería o territorio ocupado por este pobo, a expresión romance actual soneira podería explicarse a través dun sintagma sub-neria, alusivo ás terras situadas debaixo do pobo dos Nerios. Ese sería o significado de Soneira. Moitas grazas, Vicente. Ata a próxima. Marcho de Fornelos convencido que os veciños van coidar ese tesouro inmaterial que é a toponimia. E creo que os que veñen por detrás ainda van facer mellor como o meu amigo Amar, que sí? Por suposto. Vale intentar? Sí. A ver, cal é o teu topónimo favorito? Fornelos. Vale. E sabes moitos máis? Sí. Por exemplo, co R. Río Torto, Riba do Bao, Ribo do Río, Riba da Fonte, Ribeirujas. A ver. Co C. O Cotón, o Castelo, os Campos. Co M. As Milleiras, o Mouco, a Manca. Impresionante. Toca aí.